porcentaxe que falamos, desos 330 millóns que se gastan en I+D+I en Galicia o ano actualmente, tendría que a máis da mitad ser investidos polo financiación privada, polas empresas. Bueno, isto, por tanto, nos países vemos, ademais, vemos logo exemplos de moitos países, nos que, cando teñen un sistema de I+D+I saudable, un porcentaxe elevadísimo do gasto de I+D+I o fan as empresas privadas. Iso é porque dá riqueza, ¿no? Crea mercados, é rentable. ¿No? Por lo tanto, cando o liderado no gasto en I+D+I é das empresas, evidentemente empezamos a estar en un sistema saudable. Cale a situación? En España, como vemos, en esta escala temporal de 10 anos, de ano 90 a ano 2001, en España, pois estábamos por debaixo, ¿no?, do 0,5 en gasto I+D+I, do 1. Pensemos que este 0,52 das empresas é o 0,52 con respecto a 1,13, ¿no? É dicir, está por, rondando a mitad do esforzo, ¿no? Rondando a mitad do esforzo. Por lo tanto, todavía está, parece que a saúde do sistema de I+D+I español todavía non se consolidou, pero está a piques de empezar a traspasar ese límite, ese umbral que se deu. ¿No? E en Galicia os datos da Dirección Xeral de I+D pois nos amosan este cuadro, no que no 2000 estamos no 32% e no 2003, es decir, os últimos datos oficiales, a inversión privada do total do que se gasta en Galicia I+D é do 40%. Todavía por debaixo dese 50% que é o aconsellable. ¿No? Bueno, isto nos indica que a situación galega bueno, se corresponde con a de todos aqueles países que ainda non traspasaron o límite, e está claro que en Galicia as empresas non asumen de forma crecente a maior parte de financiación de I+D. Por lo tanto, temos unha empresa débil e pouco competitiva. Esta é a conclusión. Pero, se analizamos máis, que todavía é peor, porque se analizamos isto de unha maneira máis detida, se vemos os gastos, a donde foron as axudas do plan galego de I+D+I, vemos que no 99 para as universidades, CSIC, etc., pues foron 329 millóns e para as empresas 88. E no ano 2003, para os OPIs, os organismos públicos de investigación, universidades e CSIC, etc., foi unha cantidad ligeiramente superior, 358, pero os aumentos do presuposto que víamos ao principio redundaron en financiación pública para as empresas, ¿no? Que, como vedes, as unhas concedidas en torno a 364. O importante disto non é pensar en unha competencia entre a donde deben ir os cartos e as universidades ou as empresas, ¿no? O interesante disto é medir si este esforzo político que fai o goberno de Galicia en estos anos de financiar, ¿no?, parcialmente a investigación empresarial redunda en un maior gasto, ¿no?, inversión, por tanto, o esforzo financiero das empresas en I+D+I. E cos datos anteriores parece que sí, porque parece que vamos do 0,30 en 5 anos ao 0,40. Pero, si descontamos a axuda directa que temos aquí, que sale dos presupostos xerais da comunidade autónoma, nos dá un 31,02%. Por lo tanto, a pesar destas axudas, non hubo resultado esperado. Sigue a nosa industria, a nosas empresas, investindo os mismos cartos de I+D+I. Invisten o mesmo, máis o que se lle dá desde o goberno. Por lo tanto, non estamos acertando, ¿verdad? Entonces, bueno, esto é así, ¿no? Entonces, estou intentando primeiro fotografiar a situación, ¿no?, antes de facer propostas en vacío, ¿no? Para, ao mellor, aburro un pouco con datos, pero non me gusta facer propostas en vacío e decir, ou plantexear o que se debería facer en Galicia, que hai máis demás, sin, digamos, desta opinión, sin plantexarlo desde un punto de vista constatable, ¿no?, en datos, ¿no?
Bueno, esta sería xa unha gráfica donde se ve en distintos países como se distribuye a inversión, como se distribuye o gasto de I+D+I. Vemos como os países que van moi ben, que aumentan moito o gasto de I+D+I, como Irlanda, Suecia, Finlandia, Dinamarca, que non son moito máis grandes que España, son moito máis pequenos España, non son moito máis grandes que Galicia, pois teñen azul, o azul claro é o predominante, que é inversión privada. Ben, entonces vemos aquí Galicia na curva está na evolución do gasto I+D+I en esto, por exemplo, neste deceño, porque son datos que teño comparables con todos os países da OCDE. Vemos que está por debaixo de Portugal e un pouco por enriba de Grecia, non? Estamos aí, non? Estamos a cola e iso é a realidade, eh? Bueno, o que decía antes do estudio de prospectiva, decía que primeiro hai que saber que pasa. Fixemos unha pequena, un pequeno achegamento á fotografía actual do sistema de I+D+I a través destos datos, non? Por non profundizar moito máis. E outro paso é intentar sacar leccións das experiencias e do que pasou en outros países, non? Pois brevemente vou a ver un pouco en dúas ideas rápidas que pasa nos demás países, non? Nos países grandes da OCDE, en xeral, ou da Unión Europea, pois vemos que, como parten de gastos do PIB nos anos 80 moi altos, pois o que fan é manterse e aumentar liseiramente, porque o seu tamaño xa é enorme e, polo tanto, xa teñen un sistema de I+D+I consolidado, non? Foi interesante ver nos países, digamos, pequenos e medianos de Europa, que son os que teñen un forte crecimento da I+D+I nos últimos anos e moi rápido, dos anos, partindo de algúns deles, incluso de gasto en PIB de 1%, pasaron, como por exemplo Canadá, como Finlandia, pasaron a valores cercanos ao 3, en torno ao 3, en moi pouco tempo, non? Bueno, que fixeron esos países para... O sea, a que se debeu este incremento tan rápido do gasto de I+D+I en estes países pequenos, non? Pois fundamentalmente se debeu a que en esos países surdiron empresas de base tecnolóxica, de alta tecnoloxía, sectores de alta tecnoloxía, logo veremos cales son estes sectores, e que se fixeron grandes, polo tanto, resulta que ese crecimento é causado cando o motor do gasto de I+D o fan empresas. Que empresas? As empresas moi grandes que están, que son dese país, xeneradas por ese país e que, polo tanto, o seu departamento de I+D+I o teñen nese país, non confundamos con outro tema que é a deslocalización de estacións de producción destas empresas, non? Depois falaremos disto. E, ademais de ser grandes, están en sectores de alta tecnoloxía. Que normalmente, os chamados sectores de alta tecnoloxía son, están en armonía, ¿no?, na maior parte deles, co que se coñece que a cultura da sustentabilidade, porque nacen a partir de investigación, desenvolvemento e innovación recientes. Por lo tanto, con parámetros de estudios evidentemente recientes. Bueno, pues esto es lo que explica este fenómeno. Por ejemplo, se fala de empresas grandes cuando falamos, por tener una idea de dimensión, de empresas que tienen más de 500 empleados, ¿no? Es uno de los indicadores de medición. ¿A qué llamamos una empresa grande? Pues bueno, de 500 empleados para arriba, ¿no? Es uno de los datos. En Estados Unidos se utilizan, esto es en Europa, Estados Unidos utilizan de máis de 10.000 empregados, ¿no? Porque senón xa saben moitas. Pero no contexto europeo, vamos a seguir o contexto europeo, que estamos en Europa, ¿no? Pois serían 500, ¿no? Pois, por exemplo, as empresas de máis de 500 empregados en Japón, Corea, Alemania, Suecia ou Estados Unidos, que teñen un gasto de I+D enorme, acumulan solo estas empresas, que son poucas, o 80% do gasto. Por exemplo, en Finlandia, unha sola empresa, Nokia,
acumula máis do 60% do gasto de I+D+I, do que é o sector empresarial, o gasto privado de I+D+I. Con isto nos facemos idea do clave que se xeneren empresas de base tecnolóxica, de alta tecnoloxía, no que é o propio territorio, no que é o propio país. A partir de que? A partir de I+D+I propia. Se o tamaño das empresas é importante, é tamén importante que non só o tamaño influye, sino que esas empresas, e ademais dese tamaño, están en sectores de alta tecnoloxía, moito mellor. Pois, por exemplo, as TICs, que son, en xeral, onde se xeneran actualmente empresas de base tecnolóxica da denominada alta tecnoloxía, pois é o responsable do crecemento, o principal rol do crecemento en países como Suecia, que é espectacular, Dinamarca, Estados Unidos, Irlanda, Bélxica e Canadá. As cifras que veíamos antes. Para concretar, que son estes dos sectores de alta tecnoloxía, media tecnoloxía, etc.? Pois, bueno, no contexto do OCDE están designados como, para facernos unha idea, sectores de alta tecnoloxía, o sector farmacéutico, o sector dos computadores e equipamento de oficinas, isto é algo que vai necesitar sempre todo o mundo, non? Os equipamentos de radio, televisión e comunicacións, instrumentación científica e manufactura espacial. Estos son os sectores de alta tecnoloxía. E son facer I+D+I en algún destes sectores, xenerando patentes, xenerando know-how, xenerando conocimento e creando empresas de base tecnoloxica en base a estes sectores, a repercusión e o crecemento é rápido. E falamos tamén de outros sectores de interés que serían de media e alta tecnoloxía, que son produtos químicos, máquina e equipamento, fabricación de equipos de transporte, automóviles, trens, sobre todo automóviles e trens, ¿no? Pois estos serían outros sectores tamén interesantes para o crecimento rápido en I+D, ¿no? E por que apostar en I+D+I. Esta gráfica simplemente se ve como realmente nos colores vemos como estos sectores que comentei antes son, ¿no? Os responsables deste gasto e deste crecimento, ¿no? Non vou a determe por non. Vamos a ver en Galicia entonces. Bueno, si isto é así, o que ocorreu en esos países de crecimento rápido, ocorreu todo isto. Empresas de gran tamaño que se xeneran baseadas en sectores de alta tecnoloxía, ¿verdad? Bueno, cal é a situación de Galicia? É posible isto en Galicia, ¿no? Pois esa é a pregunta, ¿no? Pois Galicia temos a día de hoxe, no 2004, cifradas 180.977 empresas. Das cales, teñen máis de 5 traballadores estables en nóminas, de 17.430, o sea, nós temos, esas son as pymes, porque o anterior son micropymes, empresas de servicio, e temos tan só 67 empresas con máis de 500 traballadores, ¿no? É dicir, que temos un entorno de 67 empresas que podemos denominar dentro do contexto europeo grandes, ¿no? E non todas con unha localización, porque aquí se está tendo en conta as plantas de producción, non o personal I+D, ¿no? E non todas fago I+D, mas sí, aquí. E temos outra cousa interesante para analizar isto, que, bueno, e esta ferramenta de asociación entre empresas, corporaciones empresariais, que de alguma maneira pode aglutinar todos estes intereses, pois temos unha serie de clúster, que son organizacións empresariais para buscar fins comun dentro do mesmo sector, e os clústeres que están montados son os de automoción, madeira, acuicultura, naval, audiovisual e granito. Solo se pode calificar dentro dos sectores que comentamos antes de alta e media tecnoloxía os da automoción e audiovisual. Os demais non estarían en esa clasificación de alta tecnoloxía, ¿no? Bueno, por tanto, a conclusión é que con este escenario en Galicia non se dan as condicións, ¿no? Que fixeron posible, ¿no? Que algúns países aumentaran extraordinariamente o seu gasto en I+D+I, así, sobre todo no que é I+D+I financiado pola empresa. O sea que non hai ni grandes empresas que actúen como motor de I+D, ni en gran medida as actividades productivas desenvolvese nos sectores de alta tecnoloxía. Por lo tanto, o escenario é o que temos e, por lo tanto, o modelo finlandés, o modelo danés, a priori, e tal como estamos, non nos sirve. Por lo tanto, non hai que facer malas copias. Esta é a nosa realidade, non nos sirve isto. Temos que empezar de outra maneira. Bueno, interpretamos desto que
Se non temos esa situación, o que sí, a lección que podemos sacar é o que poñemos no último cuadro, non? Está claro que para conseguir un rápido avance do gasto en I+D privado ten que haber unha especialización industrial ou unha actividade productiva, non? Que teña unha economía clara orientada á exportación, é dicir, a dar cobertura internacional e ser competitiva é abrir novos mercados e mercados competitivos a nivel internacional. Por lo tanto, calquera plan que diseñemos ten que ir enfocado hacia fortalecer o que xa temos que pode ser competitivo a nivel internacional e fomentar novos mercados ou xenerar, non? Empresas de base tecnolóxica que nos fagan competitivos. Por tanto, a única saída que nos queda se queremos apostar por I+D+I é a da gobernanza, é dicir, é o goberno o que ten nas súas mans, porque o tecido industrial actual en Galicia non o vai a fazer posible, dinamizar políticas que conduzcan ao desenvolvemento de empresas de base tecnolóxica ou de facer competitivos, non? Sectores estratégicos en Galicia. Por tanto, compre definir, a través do estudio que decía antes de prospectiva, esos sectores estratégicos. E algunhas pistas estou dando neste contexto. Por tanto, acercándonos a ese hipotético estudio de prospectiva, estamos vendo hacia cales son as leis maestras, hacia onde ir, hacia onde estudiar e hacia onde llevar un plan, ¿no? Pero claro, si aumentamos o financiamento, se a conclusión é a única posibilidad que ten Galicia de ser competitiva é a fazer unha aposta da administración pública moi forte pola I+D+I. Si esta é a conclusión, a primeira pregunta é, bueno, e como gastamos? Se dicen que definir sectores estratégicos costa, pero hai que definirlos. Creación de empresas de base tecnolóxica costa, pero hai que deixarlo claro. Non nos interesa invertir para aumentar a competitividade de empresas que van a ser só competitivas, non? Que non van a ter maior competitividade porque as financiemos, sino que simplemente alivia a súa conta de resultados a esa subvención transitoria. Non é eficaz a corto plazo. Pero se facemos unha política decidida en este senso e realmente aumentamos o noso tecido productivo e aumentamos a nosa capacidade de gasto en I+D+I e non temos un reclutamento de persoal investigador suficiente, non facemos nada. Por lo tanto, quería dedicar un pequeno apartado ao que é o personal investigador, ás necesidades de personal investigador. Normalmente pensamos que cando falamos destas cifras todo o mundo relaciona estes 300 millóns que foron para as universidades, estes casi 400 que foron para as empresas do plan da Xunta de Galicia, está asociado, parece que está asociado a maquinaria, centros complexos, cousas deste tipo, e realmente o que importa é, para unha eficiente distribución deste gasto, é que ese gasto, polo menos, máis da mitad, aproximadamente o 60%, vaya a capital humano. Porque é o cerne da cuestión. Capital humano preparado e ben cualificado. Polo tanto, ben seleccionado. Se teñen que dar esas condicións. Por tanto, si nos atemos aos indicadores internacionais, a situación actual polo número de investigadores, vamos a vela con datos, indica que en un escenario de crecimento do gasto de I+D+I, como deberíamos crecer, necesitaríamos entre duplicar e triplicar o número de persoas adicadas á investigación en Galicia. Isto quere dicir que incluso teríamos que aumentar o ritmo de doutores que estamos formando nas nosas universidades, que tendríamos que aumentar a súa cualificación, sobre todo a súa profesionalización, e senón, pois fichar do estranxeiro, provocar un fenómeno, digamos, de inmigración de investigadores. Fixémonos que este sería o contexto europeo e dos países da OCDE. Está España en un 3,7% de investigadores por millar de 3,7 investigadores por millar de población activa. Francia está casi no doble, a media da Unión Europea está bastante longe tamén, e en Estados Unidos está en 7,4. Estos son sempre valores relativos, por lo tanto, non son valores absolutos ligados ao tamaño dos países,
E en Galicia, bueno, esta sería en función das actividades, bueno, vemos que fundamentalmente están, bueno, aquí en esta tabla é interesante decir que a maior parte dos personal investigador maiormente cualificado están concentrados na enseñanza superior. Os doutores están solo concentrados na enseñanza superior. Aquí se mostra claramente no sistema unha carencia enorme nas empresas, sobre todo, de personal altamente cualificado para xenerar innovación, ¿no? Que son os doutores. Bueno, aquí resumo un pouco o que estaba a decir anteriormente e, por tanto, podemos ver, este sería o mismo gráfico anterior. Aquí a situación de Galicia, por exemplo, en comparación co resto das comunidades autónomas, ¿no? Estamos, digamos que a veces, unha cousa que se suele decir cando se suele coas estadísticas, bueno, si facemos aquí unha especie de ranking e tal, e miramos, bueno, non estamos tan mal, estamos dotados. Quero dicir, que eso é unha forma de autoconsolo, ¿no? Que chamo de terapia de grupo, que está moi ben, pero é non mirar a realidade, ¿no? É dicir, xa sabemos que hai comunidades autónomas peor que a nosa, pero non se trata de saber se hai comunidades autónomas peor que a nosa ou non. Se trata de saber se estamos onde queremos estar, ou polo menos onde debemos estar. E estamos moi longe desto, non? Non quería detenerme moito nos datos. Aquí sería unha distribución porcentual, non? Que nos dá o porcentaxe, se nos maquillan, quedas mellor, quedas mellor, non? Polos tamaños das comunidades pequenas. E quería detenerme aquí que sería en Galicia, non? E comparado con España, non? Pois aquí vemos un pouco o número de investigadores aumentou evidentemente, porque aumentou o gasto de I+D, estábamos en 3.300 en 99 e estamos en 4.800 no 2003, pero se nos fixamos, o 78% estaban nas universidades, fundamentalmente, e sigue estando o 66% nas universidades. Hai poucos nas empresas e poucos na administración pública. E, de feito, dese 21% das empresas, a maioría son licenciados ou diplomados, ou técnicos FP, que tamén están incluídos no cómputo global de personal investigador. Unha cousa é o personal investigador que aglutina doutores, licenciados, diplomados e técnicos de FP, e outra cousa son os investigadores, que son solamente os doutores, ¿no? Entón, en isto, se facemos solo o ratio por investigadores, é dicir, por doutores, estamos todavía moito, moito peor, ¿no? Bueno, pois, evidentemente, con estes datos, o único que quero constatar é que non hai bastantes investigadores. Temos un bo capital humano, temos cada vez millores investigadores e investigadoras no noso país, pero se queremos crecer e queremos estar preparados para crecer, temos que duplicar, e necesitamos moitos máis. E non só necesitamos máis, porque isto sería o aspecto cuantitativo, sino o aspecto cuantitativo. Os queremos mellor formados. Por tanto, evidentemente, temos que aumentar as expectativas profesionais, facer condicións salariais atractivas e poñer recursos a disposición destes investigadores. Vamos a facer unha especie de caricatura para entender o que lle pasa a un investigador ou unha investigadora de alto nivel, altamente cualificado, que está chegando a Galicia. Bueno, e a España será. Tampouco aquí nos distinguimos moito de España, non? Pero tampouco quero consolarme ca situación española, non? Quero que sea a nosa mellor situación, e se España tamén, pois tamén, ¿no? O penoso itinerario actual dunha investigadora ou dun investigador. Actualmente, ademais, hai uns sistemas que se están amosando inicialmente útiles, pero que evidentemente son moi mellorables, de captación, sobre todo por un sistema de selección de revisión por pares, bastante interesante, perfeccionable, bastante interesante, que nos permite seleccionar vos investigadores e vos investigadoras a través dos programas Gama y Cajal, Parra Condal, Juan de la Cierva. Están chegando aos OPIs, o Sistema Público de Investigación, vos investigadores e vos investigadoras, ¿no? Moi vos. Pero, claro, gana esa plaza que ten un soldo, bueno, é un contrato temporal, en uns casos de 4 anos, bueno, 2 máis 2, en outro caso de 5 anos, bastante precario en canto a salarios. Por lo tanto, se entran no sistema en precario. Cando chegan, cando ganan a plaza, teñen que facerse
sitio en un departamento ou en un grupo de investigación. Que tampouco é tan doado, non todos os grupos de investigadores están dispostos a pedir xente altamente cualificada. Por outro tipo de razóns. Primeiro isto. E logo, se chegan a ser admitidos e xa están en un grupo que os deixe traballar, teñen que facerse con espacio. Tamén complicadísimo. E bueno, despois de facerse con algo de espacio e situación para poder exercitar a súa capacidade, pois teñen que buscar financiamento para os seus proxectos. Bueno, e todo isto, ca espada de Damocles, de que están en unha perspectiva laboral de precariedade, con soldos pouco atractivos e con incertidumbre. E a espera de unha estabilidade no sistema de I+D+I, plaza física, non? Unha posible promoción, etc. Bueno, esta é unha caricatura, pero un pouco a realidade. É dicir, se aplaude, e eu personalmente aplaudo todas estas iniciativas, son unha maneira de comenzar, pero evidentemente isto ten que acompañarse con un plan de promoción claro de toda esta xente, con un plan de recursos ad hoc, con unha millora do programa, en nos sentidos que acabo de decir. E por iso, temos que ter claro. Primeiro, con o tema dos recursos humanos, que necesitamos moito máis personal no futuro, que este personal ten que ser ben seleccionado e que ten que ter condicións atractivas para traballar en Galicia. E ademais, unha cuestión moi importante, todo o que podamos facer para, digamos, orientar, dirixir, mellorar a formación, non? Desos investigadores, non só os actuales, sino sobre todo os futuros, e iso hai que empezar polas enseñanzas medias, non? Pois vai a posibilitar que teñamos pois un número maior de talentos, non? Para poder fichar a esta, digamos, élite de xente pensante que son os investigadores e investigadoras, non? E para iso hai que complementar esa formación que a veces é demasiado descriptiva con unha formación eminentemente creativa e que enfrente aos alumnos, incluso desde as enseñanzas medias, pois a retos, a solución de problemas para crear a cultura innovadora xa desde pequenos. Non? En conclusión, sobre os recursos humanos, as propostas son as seguintes. Incrementarlos en número, en un plan que se precie, ten que plantear eso. Incrementar a súa cualificación, por lo tanto, medidas directas para mellorar a cualificación do personal, mellorar o sistema de selección, crear condicións laborais atractivas de xeito que favorezan o aniñamento, é dicir, as ganas de un investigador ou investigadora de vir a vivir aquí e verter todo o seu talento aquí. Profesionalidade da actividade I+D, isto que quere dicir? Isto é que hai que empezar a decir que a investigación non é unha vocación, que é o que todo mundo se plantexa, senón que é unha opción profesional. E en eso temos que convertila, porque senón nunca saliremos desta especie de situación na que estamos, un pouco marazo. ¿No? Valoración asistada no sistema público das actividades de I+D, aquí hai que reequilibrar o peso das publicacións e resultados con proxectos cooperativos que as empresas que nos están valorando e son fundamentales para insertar a estos doutores e doutoras no tecido empresarial e para que eles, as empresas, perciban que son útiles porque o seu traballo aumenta, diversifica líneas de producción e, ao final, aumenta a conta de resultados, que é o que lle importa ao empresario, ¿verdad? Pois isto hai que empezar a telo en conta e dirixir a selección hacia aí. E tamén promover, un plan debería de promover a creación de xestores da innovación nas empresas. Isto se fai ben con personal da empresa, a través de cursos. Incluso hai normas UNE actuais que favorecerían esa implantación nas empresas e que serían favorecedoras para conseguir en estas empresas que eran as competitivas esas normas UNE, ¿no? Ter este tipo de xente preparada. Ou, senón, contratación de personal externo, de autores que podan ser asentes dinamizadores de proxectos I+D+I e interlocutores perfectamente válidos e preparados co sistema público de I+D, cos universidades e OPIs en xeral. ¿No? Bueno, en terceiro lugar, e antes das conclusións, quería falar un pouco do máis complicado, esta jerga do mundo de I+D+I é moi, moi complexa, a veces é difícil, porque trabajamos en isto, pues, intentemos trasladalo, e en este sistema hai moitísimos actores. Eu quería resumir simplemente, decir 4 ideas
de cada un dos actores que interveñen no sistema, ¿no? Os actores, fundamentalmente, aquí están catro, que son as infraestructuras, que son os organismos de interface, ou sea, os organismos que interactúan, que son os parques científicos, centros tecnológicos, etc. Pero vou a quedarme, para simplificar, cos tres principales, que o sistema público I+D, é dicir, as universidades e OPIs, as empresas e as administración públicas, é dicir, o goberno, fundamentalmente. Estos son, evidentemente, no entorno somos nós, somos a sociedade e todo isto ten que interactuar. En este esquema se pode ver os camiños necesarios de interactuación entre todos estes compartimentos, entre universidades, OPIs, empresa, administración, ¿no? Como vamos dende a cultura da investigación básica hacia a innovación, ¿no? Que instrumentos podemos ter a través de sistemas de oferta e demanda, e se están creando instrumentos que estamos creando nas universidades en xeral e nas administracións públicas que están servindo de dinamizadores desa interactuación entre universidades, sobre todo, e empresas. ¿No? Están servindo, están mellorando, pero ainda non é suficiente. Ben, dúas palabras con respecto a cada un dos actores. O sistema público de I+D, ou sea, os actores de todo o sistema de I+D+I son o primeiro e capital e fundamental o sistema público de I+D. Ese está representado polas universidades e organismos públicos de investigación. En Galicia, por exemplo, organismos públicos de investigación temos algúns adscritos á Xunta, algúns do CSIC, ¿no? E algúns do Instituto Oceanográfico e algún outro, ¿no? Fundamentalmente teñen dúas misións: avanzar no conhecimento e realmente, bueno, puse unha frase de Ortega porque o define moi ben, en xeral é a investigación básica de descubrir a verdade ou o seu inverso, demostrar un error. Isto é avanzar no conhecimento en xeral, me gusta esa frase e creo que ilustra o que quero decir con avanzar no conhecimento, ¿no? Esa é a misión primordial do sistema público de I+D. Pero tamén é a creación de tecnoloxía e cada vez a sociedade exixe máis. E esa creación de tecnoloxía implica conocer, mellorar e definir novas técnicas. Isto que xenera, o que decíamos antes, das empresas de base tecnoloxica, ¿no? As empresas, o segundo actor fundamental. Fundamentalmente, a misión das empresas é dedicarse ao desenvolvemento tecnolóxico, sobre todo a innovación, porque realmente a súa función e a súa naturaleza é convertir os activos do conocimento en innovación e crecimento económico. Por lo tanto, hai que darlle as ferramentas posibles para que isto faga así, empezando por cambiar a súa cultura, ¿no? E as administracións públicas, o goberno. Bueno, al final o goberno, sobre todo en Galicia, o considero como actor, ahora mismo, por la situación galega, o actor principal do sistema. Por desgracia, non temos empresas super grandes, nin de super alta tecnoloxía, porque dinamicen o sistema. Entonces, solo queda unha opción, que o dinamice o goberno. E, por lo tanto, en este caso, en Galicia, sobre todo, vai a ter un papel absolutamente preponderante. Bueno, todo isto está moi claro, todos sabemos cales son as misións de cada un, pero si vemos pero o que ocurre é que esta interacción entre os compartimentos, entre sobre todo universidades e OPIs e empresas, pois non se está dando. Isto se está convertendo en círculos pechados, podemos verlo en este gráfico. Si vemos o volumen dos prismas e das figuras geométricas que unen os redondeles, pois son o nivel de interactuación, vemos que hai unha interactuación enorme entre as administracións e o sistema público I+D, é dicir, entre o goberno e as universidades e OPIs, por unha banda, e hai unha interactuación enorme entre as empresas e os seus centros tecnolóxicos, parques, etc. Pero hai moi pouca interactuación entre os distintos axentes, ¿no? Isto é unha cuestión que se está intentando resolver. Esta xeración de contactos en círculo pechado, fundamentalmente a través de instrumentos que son os que se denominan de apoio á innovación, que son os, para eso sirven, e non quería extenderme en esto, pois os centros tecnolóxicos, os parques científicos e tecnolóxicos, as empresas de base tecnolóxica, determinadas fundacións, determinadas plataformas tecnolóxicas. Todo eso que se está creando sirve para esto. Se está vendo que son instrumentos eficaces para romper ese bucle de círculos pechados, ¿no? Finalmente, despois de toda esta reflexión, unha vez visto un pouco a situación do gasto, unha vez visto o que son os actores, o que é a necesidade de recursos humanos,
quería resumir pues cal sería, a meu modo de ver, despois deste análisis, a política estratégica en I+D+I para Galicia. E quería facelo a través de, primeiro, unhas consideraciones xerais e logo algunhas propostas máis concretas, non? Repito o que dixe ao principio, unha boa política de I+D debe basarse no coñecemento dos problemas e das necesidades científicas e tecnolóxicas do noso territorio, pero sin esquecer a excelencia científica nin a importancia masa crítica no traballo investigador. Outra constatación, o desenvolvemento que tivo a investigación universitaria non tivo equivalente no sector empresarial en Galicia. A I+D+I empresarial, por moito que nos doia, en Galicia, é pequena e débil. Esta é unha realidade. Podemos robustecer a I+D+I empresarial pensando inicialmente en beneficios fiscais, subvencións e axudas públicas. Pero isto só funciona a corto plazo e de unha maneira moi dirixida, con objetivos moi claros. A longo plazo, isto é raramente eficaz e, polo tanto, ten chegado o momento de que calquera plan defina onde acaban esos horizontes de subvención para que empece a ver resultados desas subvencións. E esos resultados é realmente crear unha cultura da I+D+I na empresa, non? Para que a empresa non perciba como un mero adorno sustentado por incentivos ou subvencións públicas. Isto é unha aposta política. Se non, estamos condenados a ser un país de servicios e subsidiario e posible receptor, además, de determinados procesos non desexables. Por tanto, a curto e medio plazo, o que podemos facer xa con unha financiación potente, aparte de definir o sector estratégico, pois debemos de facer medidas que fomenten a conexión universidade-empresa, apoiando as estruturas que dixen antes, non? E a longo plazo, fundamentalmente, o que debería dar como resultado estas operacións de fomentar parques científicos, de fomentar centros tecnolóxicos, etc., debería dar lugar á creación de empresas de base tecnolóxica, de alta tecnoloxía, para que seamos productivos e competitivos nos mercados internacionais. Para isto non fai falta moita subvención do Estado, senón dinamizar financiamento de capital risco. O sea que tampouco todo é necesario que saca das arcas do Estado. Hai moitos instrumentos imaginativos que permiten, con unha boa inversión, diferir isto. As premisas deste plan, depois destas consideracións xenéricas, para min serían as seguintes. O plan debería de estar orientado ás necesidades reais. En segundo lugar, deberíamos de focalizar as prioridades, non? O que decíamos antes de definir os sectores estratégicos. E, de feito, eu falo aquí de dar prioridade con 8 a 6. Eu xa di pistas de por onde van, pero creo que non sería imprudente pola miña parte decir cal 6. Isto ten que dar o estudio de perspectiva do que falábamos ao principio. Pero estamos agora con un plan que de momento é continuista no borrador que se está elaborando e que figuran 16 programas, demasiado horizontal para o tamaño e a masa crítica deste país. E, en terceiro lugar, a consideración das tecnoloxías emerxentes, o que decíamos das empresas de base tecnolóxica, absolutamente clave. Se estas son as premisas, os desafíos, que esas son as cuestións concretas, son os seguintes. Un plan de financiación suficiente. Suficiente que quere decir? Suficiente quere decir que debe converxer ca media europea. Estamos falando de, polo menos, chegar no 2010 ao 2 do PIB. Eu sei que isto é imposible. Pero ese horizonte hai que marcalo para pensar o montante total que debe ter a financiación, non? E os instrumentos de financiación e mobilización do capital que hai que facer para que chegar a isto. Segundo desafío, identificar, xa que somos un país de micropymes e pymes, non? Identificar pequenas e medias empresas que actúen a modo de pymes tractoras. É dicir, se as experiencias positivas en outros países son de empresas tractoras, medianas, de alta tecnoloxía e grandes, ainda que non sean de alta tecnoloxía, pois deberíamos de ver cales son do noso tecido pyme, as pymes tractoras que poden realmente xerar innovación e, polo tanto, empresas de base tecnolóxica. O plan debe de ter unha clara definición dos objetivos, isto é básico, escenarios, é dicir, a definición dos sectores estratégicos, se xa en TIC, se xa en automoción, sea o triángulo, se apunta outro, o triángulo marino. O triángulo marino que é? Pois o triángulo marino é naval,
pesca, acuicultura, todo eso pode e no seu conxunto facer un sector estratégico absolutamente clave neste país, pero dándolle valor añadido aos tres en conxunto. Proteger o conocimiento das empresas con incentivos claros, é dicir, se se xeran patentes, que non se transmitan, ¿no? Eu personalmente teño experiencias de explotación de patentes generadas polo meu grupo de investigación por multinacionais con sede en Cataluña, pero non me queda máis remedio, non teño protección, porque van a facer o desenrolo tecnolóxico e os co-inventores, que son os investigadores que traían comigo, os contratan esas empresas, entonces está chupado. Acordos de colaboración estable, estos son temas xa de contratos programa con entre universidades e OPIs con organizacións empresariais ou grandes empresas para darle estabilidad a unha colaboración fructífera. E finalmente, o que volvo a decir, a creación de empresas de base tecnolóxica. Bueno, con todo este discurso podría parecer que me olvido de da investigación pública por si mesma, non? Parece que estamos falando de que o importante, e é certo, todo o que dixen anteriormente é certo, o importante é que o tecido empresarial creza, que o I+D+I redunde en beneficio do tecido empresarial, do benestar social, etc. Pero tamén é importante ter un sistema de I+D+ público, é dicir, universidades e OPIs forte. E forte que quere dicir? De calidad. E calidad que quere dicir? Prestixio internacional. Para que? Para as seguintes cuestións. Para a gobernanza. ¿No? A gobernanza é unha mala traducción da palabra inglesa, ¿no? Que está moi de moda ahora nos planes da Unión Europea, pero o importante é establecer canles estables entre todo o sistema público de I+D co goberno. E que o goberno debe de fornecerse de estudios e da sabiduría do seu sistema público de I+D, que é o imparcial, non? Para tomar decisións, para orientar as súas políticas, para construir o país. Non? Evidentemente, isto non debe de ser solo utilizado por un goberno en situacións catastróficas, debe ser algo habitual, normal, estable, continuo. Evidentemente, cando hai unha catástrofe como a do Prestige, pois habrá que intensificar aí, pero xa estaría establecido o canle entre o sistema de I+D público e o goberno, é dicir, universidades e OPIs e quen toman as decisións, non? E estaría feito un plan de contingencia, estaría todo previsto, habría instrucciones directas aos políticos aconselladas polos expertos, etc. Evidentemente, canto máis cualitativamente importante sea o noso sistema, é dicir, os nosos grupos de investigación, ¿no? Máis respetados internacionalmente sexen, máis potencia ten as súas conclusións, as conclusións dos seus estudios, evidentemente. E isto é fundamental ahora mismo que estamos batallando na Unión Europea en miles de directrices, por exemplo, medio ambiente, moitísimas directrices de medio ambiente, que non se fan detrás desas directrices cando discuten os comisionados da Unión Europea, se está discutindo en base a estudios feitos por científicos e técnicos. Non é o que se lle ocurre un político. Hai documentos. Evidentemente, se nos non temos unhos OPIs, unhas universidades con grupos potentes e de reconocido prestixio internacional, a credibilidade dos estudios que poñan encima da mesa aos nosos representantes do goberno cando van a Bruselas a discutir determinada normativa, van a ter menos peso que o que fagan os ingleses ou que fagan os alemáns. E a veces nos estamos xogando moito. A pesca é un exemplo moi claro, pero clarísimo o que está pasando. Bueno, a gobernanza. Por eso hai que invertir no sistema público de I+D, non para que crezcan as empresas, sino por si mesmo. E tamén para o coñecemento, por suposto, para a investigación básica. Sin ela, nunca vamos a ter o sustrato científico, a masa crítica básica, de onde nace todo o demais, evidentemente. Pero sempre perseguindo a excelencia e perseguindo a calidad e o prestixio internacional, non? E unha cousa, por último, para a imparcialidade e a independencia. Porque, claro, un goberno pode atoparse con que ten que tomar unha decisión na que chocan intereses de dúas corporacións empresariais distintas. De onde debe de beber, desde o punto de vista da fundamentación científica, técnica e asesoramento, ese goberno? Do sistema público de I+D.
E cando choca o interés dunha empresa privada ou dun conxunto de empresas privadas ou entidades financieras cos intereses sociais, é dicir, da xeneralidade da poboación, de onde debe beber a decisión e a opción e a actitud dun goberno? Do sistema público e máis, ¿eh? Hai un exemplo candente aquí en Pontevedra. Trasladamos celulosas ou non trasladamos celulosas? Donde están os estudios que avalan a tesis e o apoio do goberno? Salen do sistema público e máis de? Salen de grupos de reconocido prestixio? Donde está a balanza económica entre os autos, digamos, ingresos, entre as aportacións desa dinámica e desa empresa e as aportacións dun plan de dinamización económica posible, sin ela? Non están e non se recaba ao sistema público de I+D e ademais que temos un bo sistema público de I+D. E con isto acabo. Gracias. Ben, como é costumbre, abrese o coloquio se alguén quere preguntar alguna cousa. A mí ocurría se me preguntarlle ao profesor, falou de que había un incremento do gasto en investigación do 0,83 concretamente, pero en relación coa media española, que é de 1,10, a pesar dese incremento, pois notase que sigue sendo máis baixa. E despois, que as outras cifras que deu o profesor, falaba en relación co Producto Interior Bruto, que é onde se pode medir o esforzo a vontade de incremento da investigación, en Galicia, en relación co Producto Interior Bruto, é dun 0,83, en España é de 1,13. Por tanto, unha grande vontade de asumir a investigación por enriba da media nacional española non se ve. Vamos a ver, como dixen ao principio, este é un problema de interiorización, ¿no? Evidentemente, si, primero, a sociedade ten que ter claro que a aposta por I+D+I é algo estratégico para o futuro de todos. Por outro, si iso non se ten claro, na medida en que o teñen claro a sociedade, o van a ter claro o goberno. Tampouco se traballa moito en facelo ver. Sona todo moi ben, parece moi positivo, pero non se chega a ciudadanía. E os políticos non están en esa, non están apostando realmente decididamente. En outros países apostou de unha maneira decidida e os resultados aí están, non? Evidentemente, se queres facer un bo plan, se non, pois temos que ser sinceros, é dicir, pois non é posible. Non é posible ser competitivo sin I+D+I en Galicia, lo resignamos e vamos a manter o sistema que temos como podamos. Bueno, pero hai que decirlo, ser honesto, recoñecelo e punto. Pero se queremos apostar, ainda estamos a tempo de apostar e podemos facelo con todas, bueno, estas ideas e moitas outras que podan surgir de outros expertos. Gracias. Alguna pregunta? Bueno, estamos ya, gracias de novo. Mira, eu queria preguntar, xa lle preguntei unha vez no campo, o campo de Vigo, non? Si era posible que a Universidade de Vigo, con ese I+D+I, bueno, todos os fondos que podades recabar da Comunidade Económica Europea ou das fundacións que sean, era desquén de facer un bo estudio desa última que é a cuestión que apuntaches, que sería que o que perde Pontevedra e o seu entorno coa presencia da factoría de ECE e que o que ganaría se liberáramos esa ría e fuéramos capaces de convertila no que decía onte de Co, a ría máis rica do mundo. Si, sí, pues, desde logo, vamos a ver. É que non só a Universidade de Vigo, eu, como vedes, non falei absolutamente na Universidade de Vigo, falei en clave galega, falei de todas as universidades, de que pertenezco
e somos responsables de investigación na Universidade de Vigo, non? Aí se poden construir cos profesionales que existen ou se no sistema público de Masde, pois equipos multidisciplinares que den resposta completa a eso, equipos multidisciplinares independientes. No, porque eso ten que cargar o goberno, ten que financiar o goberno. Debería, ¿no? ¿Quién era responsable de esto? O goberno, ¿no? Entendernos con Reino Galego, que quiere saltar todas as normas, más allá de costas, más todo, para mantener eso. Eso claro. Que nos encargue a cuestión, no me parece posible. Bueno, pero vamos a ver, para hacer un estudio de ese tipo, ten que haber un encargo directo, una financiación, unos permisos, o sea que... Non sempre os investigadores podemos investigar donde queremos, sin permisos, sin concesiones, etc. ¿No? Aí non só a financiación dos costes, ¿no?, que ten facer ese traballo, tanto de gabinete como de campo, se fixera falta, ¿no?, porque evidentemente hai algún estudio de campo que non está feito e asumidente capital, ¿no?, no tema da ría, como é a situación da antigua contaminación persistente nos fondos inmobilizados, ¿no?, que son os fangos, ¿no?, cousas deste tipo, que, bueno, moi infraccioso algo, pero moi infraccioso, que é dicir, que son necesarios para estar en conclusións, para poñer as cousas, digamos, no seu sitio, ¿no?, sin ninguna predeterminación, ni a favor, ni en contra de nada, sino simplemente constatando a situación e aconsellando, poñendo na balanza, ¿no?, que, digamos, os estudios objetivos se teñen que basar en eso. Pero, evidentemente, ten que ser o goberno, ou algún goberno, alguna administración pública ten que cargar isto, ¿no? E evidentemente toda Galicia e hai sustrato científico de sobra para facer isto. Vamos, se o goberno tuvera vontade de servirse ao sistema público de IMAX de Masí, ¿no?, o teria que ter encargado xa para ter unha, non sei, aquello cargo, millón solo os seus técnicos, ou millón que se ven autosuficientes no sentido de que teñen técnicos suficientemente cualificados dentro da súa estrutura para isto, non o sei. Eso hai que preguntar ao goberno, ¿no? O que sí é certo é que hai nos OPIs e nas universidades hai expertos que poden dar conta de todos os aspectos a estudiar. Boas tardes. É dicir que cando as persoas que vivimos aquí na zona de Pontevedra vimos as xornadas como estas, onde se nos explican tan claramente cousas de fundamento científico, argumentacións de tanto peso, e lemos ou nos informamos por outros medios acerca da problemática dese tema que temos aí, de Encel Nosa, estamos como consecuencia de lo convencidos de que é necesario adoptar algunha solución, sexa o traslado ou sexa calquera outra que corresponda. O que non pode suceder, lóxicamente, entón, é que o goberno, ou os representantes do goberno aquí, ou os políticos a nivel local ou a nivel autonómico, nos digan a quen estamos en contra que somos nós quen temos que propoñer as alternativas, verdad? É dicir, que o que se nos acusa é que, se estamos dicindo, trasládese eso, dése unha solución, dicen, é para onde? Digan ustedes para onde? No, evidentemente non o temos que dicirnos. Terá que ser entón a administración que encargue eses estudios, que digan para onde, donde, de que maneira, ou se pecha e se fai outra cousa diferente, porque o sector non necesariamente ten que pasar, o sector forestal non necesariamente ten que pasar porque haxa unha fábrica de celulosa en Pontevedra. O mellor ten que pasar porque haxa algunha fábrica de celulosa, de pasta de papel, e de papel, de do que sexa, en calquera outro lugar de Galicia, ou aquí mesmo no entorno, pero tamén en moitas outras cousas. A propia Encel Nosa ten empresas de outro tipo de transformacións da madeira, das que lle dan moita importancia cando lle convén, e das que non falan cando a eles lle parece. Bueno, eu non quería máis que facer este comentario, porque me parece importante que os que estamos aquí, e sobre todo os que somos partidarios do traslado, saibamos que non temos que ser nós que nos rompamos a cabeza con ese tema, evidentemente. Ou eso me parece a mí. Bueno, eso é obvio, ¿no? A responsabilidade dos gobernos, ¿no?, das administracións públicas, tomar decisións con respecto a isto e negociálos cos sectores empresariais correspondentes. É dicir, evidentemente, en frío e sin ningún tipo, digamos, de pasión, ¿no?, sobre o tema,
eu que estou bastante un pouco máis longe desta polémica, pois si está claro é que hai que verlo cunha perspectiva un pouco máis profesional a veces, e o goberno é que ten que tomar unha decisión en función do que é mellor, e non sempre os intereses non sempre existe correlación directa entre os intereses económicos particulares e o desenvolvemento sostible ou o desenvolvemento económico para a sociedade galega. Non sempre é así. Pode ocurrir que hai intereses particulares de corporacións concretas que chocan frutalmente co interés xeral. Entón, iso ten que estar sustentado en estudios serios. Eu non sei se as decisións que está tomando os gobernos están sustentadas en estudios serios. Eu non tuve oportunidade de velos, non? Que si tuve oportunidade foi de ver aspectos distintos, concretos, uns aspectos técnicos sobre algo, outros aspectos técnicos sobre outra cousa, etcétera, opinións, moita xeración de opinión, pero non hai un estudio global, non, do tema. E entón hai responsabilidade do goberno, evidentemente, e a solución é a responsabilidade do goberno, por eso o eliximos todos os cidadanos, para que nos diga, bueno, e se non, por qué? E se sí, como, non? O sea, bueno, pero se os representantes do goberno aquí mismo, directamente, son os que nos están dicindo a nós que somos nós, que temos que buscar facer as propostas, evidentemente o que está clarísimo é que o goberno non está querendo investigar, non está querendo buscar as solucións. É dicir, o goberno está apostando porque o estado de cousas sexa da forma que ven sendo. É dicir, non está apostando evidentemente polo futuro. Evidentemente me parece que en este caso o que hai que cambiar xa non digo a mentalidade, se cadra incluso a formación dos políticos. Creo que ese é outro dos problemas. E a formación dos políticos se cadra pasa porque xente con formación se incorpore á política. E ese é outro problema, que a xente con formación parece ser que fuxe da política. Non sei por que motivo pasan este tipo de cousas. E por outra parte, e isto xa sería unha pregunta concreta que me interesa facer, porque como vicerrector da universidade, vicerrector de investigación, pues, tes bastante coñecemento dos entresixos da universidade. A universidade, decías ti, que de alguna maneira teria que encargarlle os estudios, pero bueno, eu gustaríame saber que fai, que pinta, que papel representa e hasta que punto é ben vista, amada, por así decir, pola reitoría da universidade, esa denominada cátedra ENCE que temos aquí en Pontevedra. Bueno, con respecto á consideración xenérica, evidentemente hai unha necesidade de un cambio de cultura, ¿no? En xeral, non só na clase política, sino eu creo que un cambio de cultura social. Estamos en un país que a veces estamos demasiado resignados á cultura da subvención, rodeada de unha aureola de paternalismo que non nos vai a levar a ninguna parte. Temos que cambiar esa cultura do subsidio a unha cultura da autosuficiencia, non? E da autoorganización e de autoxeneración de riqueza. Porque somos capaces, temos recursos e temos os medios. Realmente, isto hai que empezar a cambiar. Eu creo que hai... isto está cociñándose no que é a sociedade, no que insulta a sociedade, e terminar chegando os políticos, eu eso o espero, non? A ver se non é demasiado tarde. E con respecto ao tema de ENCE, nos, onde xa digo, temos unha política clara de conexión coas empresas, con todo o tecido empresarial. As cátedras son unha fórmula que utilizamos, temos 12, non? Cas principales empresas que hai, bueno, con 12 das principales empresas que hai en Galicia, teñen a misión de dinamizar actividades ligadas ás escolas donde está a formación cercana ao seu sector productivo, ¿no? En este caso a Escola de Forestales, e non ten máis relevancia que eso, ¿no? A universidade institucionalmente non ten ninguna declaración institucional sobre a situación, primeiro porque non se lle encargou ningún estudio, ¿no? E se lle encarga algún estudio a universidade institucionalmente, a universidade o faría e diría, independentemente de cátedras, independentemente da relación que exista, pois con imparcialidade cal sería a súa opinión, é dicir, a opinión dos expertos, sin ninguna duda. Despois, se hai universitarios ou persoal universitaria máis ou menos vencellada e
que opina son opinións individuais. En ningún caso teñen valor institucional. En ningún caso. Pero o, ningún es ningún asunto. O estudio sobre o impacto biolóxico, paisaxístico e urbanístico da ubicación actual de Ence está sin facer, entón. Deus, o sea, non hai ningún estudio feito sobre iso. Que nos encarga a nós e que eu conoza desde o punto de vista integral, non? Eu creo que hai estudios parciais e encargados a gabinetes particulares ou isto, ou están en marcha, non sei. Pero non sei se alguén conoce algún, que, algún estudio integral, non? Feito por un equipo multidisciplinar, non? O sea, estamos falando de estudios imparciais, non estudios de parte, non? Claro, o sea... Antes de unha pregunta, dúas pequenas precisións. Sí, sobre este tema do estudio, hai un estudio clandestino que se fixo cando se elaborou a Lei das Rías, que logo quedou anulada, que estaba no despacho de Cuiña e donde se decía que a proporción de beneficios sería de 1 a 5, es decir, a desaparición de Ence multiplicaría por 5 as posibilidades de la ría. Con relación á cátedra de Ence, que non tenía que ver con a entidade, aproveito as dos posicionamentos individuales para aclarar que a maioría absoluta dos que traballan aquí en Forestales posicionaronse sobre o tema a Ence pedindo a súa desaparición da ría o pasado día da Facete. E por último, quería fazer unha pregunta que non é corporativa, a pesar da miña profesión, e en concreto é si nos gabinetes e grupos de traballo de IMAX de Masí son multidisciplinares, porque por o que eu pouco que eu conozco en España, por exemplo, acostuman a ser bastante cerrados, a veces científicos de la mesma especialidade e, en todo caso, científicos de varias especialidades. Pero, por exemplo, hai poucos investigadores de humanidades, hai poucos filósofos, o cual é chocante, porque o asesor principal, por exemplo, de Citroën, sí que é un filósofo. O director xeral de Ford, durante 12 anos, foi un filósofo. O da PSA, hasta o ano 98, foi un filósofo. Entón, a pregunta é se hai esa multidisciplinaridade ou non nese sentido. Sí, vamos a ver, unha cosa son os grupos de investigación da universidade que se forman de xeito voluntario e teñen un dinamismo propio, ¿no? E o gran segredo de un grupo de investigación da universidade é precisamente que un investigador e unha investigadora traballan xuntos porque queren traballar xuntos. Entón, poden ser monotemáticos, poden ser multidisciplinares ou pluridisciplinares, é a vontade deles. Outra cousa é que institucionalmente un organismo, un goberno, unha administración pública encargue un estudio a unha universidade, institucionalmente. A institución, é dicir, o goberno,